Oh. Vaites, xa quedei sen frauta. Teño que atopala antes de que a colla unha ra. Tutu, que fas na beira? Se vas pescar necesitarás un arpón, unha rede ou un barco. Ou pensabas bañarte? Vai un pouco frío, aínda que creo que xa che toca. Non, é que me caeu a frauta no río e non a atopo. Igual a corrente xa a levou río abaixo. Se non está, será cousa das ras. Se a atoparon, non hai nada que facer. A estas alturas xa lla venderon ao sapo ou a unha alondra. Só hai unha solución: aspirar toda a auga do río. Pero como imos facer iso? Con palliñas, Linda, con palliñas. Eu creo que é moita auga. Si, a verdade é que non teño moita sede. Ai, nunca a atoparei. Co ben que se me daba tocar a frauta. Ai, por que non facemos os nosos propios instrumentos musicais? Teño unha caixa chea de trastes que poderíamos usar para facer instrumentos musicais. Por unha vez tiveches unha boa idea, Rafa. Podería ser divertido, apúntome. Ben, vou pola caixa. Vaia, está chea de cousas. Así vai ser moi fácil. Hai de todo. Un inventor como a min necesita os máis variados trastes. Así que tiñas ti a cama elástica. Prefiro chamalo amplificador de salto. Tíñaa guardada porque estou traballando nun prototipo para ir á lúa ou a outros países. Podo probala. Sempre quixen ser unha ovella acróbata. Claro. Na miña experiencia como inventor, pódoche dicir que todo serve para algo. Só hai que utilizalo enxeño. Estásme dicindo que podes facer un instrumento con calquera cousa? Exacto! Por algo teño os dous is, intelixencia e inventiva. Pois a ver, como farías música con este resorte? Moi fácil, así. Vaia! Pois é verdade. Pido! Oh, ese instrumento! Oh, soa ben! Escoita. Oh. Que? Que pasa? Xa sei cal vai ser o meu instrumento. Oh. Oh. Ui. Linda, poderías baixar un momento? Claro, que pasa? Ui. Xa temos batería. Vaites! Non o podo crer. Como te deches conta de que era un bo instrumento? Fácil, estaba saltando con moito ritmo. Grazas. Agora só falto eu. Rafa, por favor, eu tamén quero un instrumento chulo. Como o queres? Pois de vento, como a frauta. Iso lémbrame algo. Toma, sopra por aquí. Rafa, pero se isto é un patín vello. Seino, ti sopra con todas as túas forzas. Non sei, estás seguro? Ti sopra. Mais, mais, mais. Oh, vaia, isto non soa, Rafa. Ademais sabe moi raro. A ver. Nada, non está picada. Está rota. Que? Como che gusta soprar, pensei que tiñas bos pulmóns e acordeime que tiña estes patíns estragados. Pensaba que a roda estaba picada, pero non, é de plástico e está rota. Non hai nada que facer. E para iso fixéchesme soprar. Eu quería un instrumento. Pois colle ese tubo, será como unha superfrauta. Como sexa outra das túas bobadas. Que pouca confianza. Ti sopra, xa verás. Esta canción foi brutal, Rafa. Debo admitir que ás veces te superas. Non sei que dicir, grazas a vós. Ei, Tutu, alí hai algo que brilla. Creo que é a túa frauta, estou seguro. Vamos! Deixa aí, Rafa, que gocen un intre máis as ras. Eu agora teño a miña superfrauta.